Cando o meu reloxo de Mickey Mouse marca as 11 da noite, comeza Bailando cas Estrelas. E con Bustamante. Sempre teñen que empezar os programas ás 11 da noite para que a xente que se levante cedo vaya pola calle que parecen mapaches, porque que hai máis bonito que un pobre con ojeras, verdad? Bueno, a mí non me rompa la cabeza, que eu non estou para protestar que acabo de entrar na empresa. E ora vamos a presentar aos nosos concursantes, que son do mellorciño que hai. Pa nada é a purrelada toda que non quixo ir a outros programas. Temos onde mujeres e hombres que acabou a eso incluso. Caramba, debeu costar encontrarlo. Sí, pero pa todo lo vale. Con todos vostedes, os nosos concursantes. Eilos vienes. Igual son eu, que non trouxe garrafas e non vexo ben de lexos. Pero o máis difícil deste programa é saber cal é o famoso e cal é o bailarín. Madre mía, pero que criterios seguistes aquí. Algún destes non único que saleu foi no vídeo da súa comunión. É que non vale nin polo lugar. Sodes tan exigentes como ás 7 da mañán. Que se é muller, mellor. Pois con algunha destas levarías tú unha sorpresa. Pero bueno, como bo programa de baile o que non podía faltar é unha barra. Así que eu marcho tomarlle un Cuba Libre con esta xente e ti quedas aquí presentando. ¡Cubatas! Cuba Libre! ¡Cubatas! ¡Yo soy alérgico a la tos! Tan creo que se chico raro no Cuba Libre a mí. A trao, yeah! Parece que xa fan efectos Cuba Libres nos nosos concursantes. Eu a verdade é que prefiro bailar a galleja, co codo apoiado na barra. Pero bueno, este é un programa de baile e imos ver increíbles actuacións. E ademais bailarán tamén os nosos concursantes. E que sería dun concurso deste estilo se non tuveramos un maravilloso xurado que os puteara a muerte e se rira deles? Así que con todos vostedes, o noso xurado. Directa dende Rusia, onde participou no seu afamado ballet nacional. Ademais foi directora e coreógrafa. Tivo tamén un asador en Camariñas. Ela é Dimitria Putalova. Viva eu! Viva eu! Que tal todo, Dimitria? Ben, gracias. Que tal? Ben. Que Vai tal? tomar polo cu que vou pa vista. A verdade é que para ser rusa non tes nada de acento, Dimitria. Pero a botella de vodka non perdono. Moi ben, Dimitria, as tradicións non hai que perdelas, verdade? Home! O segundo membro do noso xurado é un dos mellores bailarines deste país. Bailou nas mellores tarimas, ten bailado incluso sereno. El non é outro que Don Joaquín Cortés. Que lle pido que a hora de dar as valoracións non te cortes. ¡Ah! ¡Qué bromaza, macho! Pareceuche mala broma, ao mellor? No, para nada, a mellor parece mala tía hostia que che vou meter. Che vou zoupar unha hostia no primeiro pase que va a estar bailando hasta o final de festa. Carallo. E o noso último membro do xurado é unha famosísima coreógrafa. Ela é Pechitos Mactetis. Javier Hernández. No, eu non sou famoso. O que pasa é que escapou unha besta e quería saber se me ayudades a buscala. Que eu a de mar bailar nunca bailei. E o máximo que bailei foi un día que fun con meu pai cambiar unha colmena e meteuseme unha abella dentro do traxe. Carallo, aquel día sei que me meneaba bien. E bueno, unha vez aquí o único que espero é pasar ben, disfrutar a experiencia e que me poña unha bailarina cachonda. Tes que bailar desde o corazón. Non houve suerte. Bueno, pero andar sabes, non? Ai! Así. Bueno, polo menos ahora só non caes. Está bastante ben. Viste unha besta? Vamos agora que as valoracións do xurado. Vamos. Moi ben. A ver, eu dedícome a isto desde fai moitísimos anos e sei que é difícil. É moi difícil, tendo pernas facer unha merda como a que fixeches. Madre mía, pero como se pode facer semejante porquería? Non lle fixeches a olfatadora, non lle tirabas do freno de man, non fixeches que che caía o teto enriba, non facías que repartías así nas cartas, non podes vir aquí a un programa de baile e non facer os grandes clásicos del baile contemporáneo, porque entonces non sei a que estamos xogando, entendes? Esas son as bases. Pero pensei que non se podían mandarlles bailes borrachos. Pero como non se vai poder, se son os bailes máis importantes? Eu levantei en pie el Royal Albert Hall de Londres facéndolle que tocaba a guitarra en chiquilla, porque é un baile criminal. Eu fixen chorar a xente do Madison Square Garden bailándolle como un pai nunha boda. Xa, bueno, que non había barra libre, entendes? Entonces, así é moito máis difícil entonarse. Ai, bueno, entonces retiro lo dicho, porque se imos facer un programa de baile e non imos puñer barra libre, é como diciría Messi que xoga sin balón. Pareceme que tamén che quería dicir algo Dimitria Putalova. Que querías dicirnos, Putalova? Si, eu quería dicirche que en Rusia temos unha palabra para definir como bailaches. Dice staliznaya. Eso non é un vodka. E o que ven a significar sería
xa lle está dando outro ataque a Paco, porque a verdade é que parecía que che estaba dando así un ataque e un parraque, dixen que hostia che madre aí os da abundancia que nos morra o rapaz, é unha pena que morra un rapaz tan guapo. Dicirche tamén que mira, con todo o mal que bailaches, polo menos eres guapo. A ver que lle dixo despois a Rosy de Palma, eso vai ser un follón. Pero bueno, sigue intentando, sigue practicando, que é un justo verte. A verdad é que verte bailar é un justo. Sobra ao mellor algún movimiento, así que faz demasiado largo, ou sobra ao mellor a camisa e os pantalóns, pero bueno, polo resto está moi ben. Tamén dicirche que é importante que te decidas, hai que ser decidido nesta vida, non se pode andar con medias tintas. Ou depílalo o pelo do peito ou déixalo largo, pero non se pode andar con medias tintas, que estás aí a medio apañar. Agora parece que che quería comentar algo a señorita Pechitos Mactetis, non é así, señorita Mactetis? Sí, as miñas tetas máis eu opinamos que quizá era mellor que menos es máis, non? Como o meu escote, menos roupa e máis teta. Pois tamén sería dicirche que igual menos movimentos fan que a cousa sea máis bonita, máis lucida, non? Porque a verdade é que teño visto epilépticos dándolle ataques que se movían mellor que ti. Que ben mo fixestes pasar, a verdade, como me rinde vos. Vai agora a sair un teléfono por si queren salvar a estes fantásticos concursantes. Eu só pido, por favor, que se alguén veo a miña besta que me chame. Ata aquí outra loucada do braxe da Telegaita. Dime conta facendo este vídeo que non teño nin puta idea de baile, casi me saleu máis fácil o da costura que este. Non sendo eu unha gran costureira, home, cosucho un botón se fai falta. E bueno, dádeme moito cariño, que entereime que o deixou no Rubius, e se o deixou el que cobra, imaginadevos eu. Así que, por favor, sede cariñosos, que estou pasando moi mal, que isto de facer vídeos para YouTube é durísimo. A verdade é que me río del, pero entendo. Hai veces que non se che ocorre nada e diste, hostia, este vai ser unha puta mierda, non lle vai a gustar a nadie. E claro, se os teus cartos dependen deso, supoño que a presión é maior. Que pasa? Que se eu ganara cartos facendo vídeos, facía un ao día, e aí iba a destrajar unha mierda de vídeos que se iba a ser unha animalada. Teño que facer vídeos eu así, charlando de cousas, que non me leven traballo ningún, simplemente comentar cousas. Estaría ben, porque podería cobralos e non tería que facer absolutamente nada. Por exemplo, poderíamos falar que é mellor, descender por culpa do porteiro ou perder a Champions por culpa do porteiro. Que a verdade que sempre defendo aos porteiros porque é un chollo bastante duro, é difícil e sempre que a cagas un pouco, sempre se vai todo Dios a por ti. A verdade que ser porteiro é a posición máis jodida que hai. Pero menudas tragadas, non vi a tragar eu así desde aquela vez que comín con Tacho González. Manerita. Que, por certo, eu unha vez salín na televisión con Tacho González. Sí, bueno, non estábamos xuntos, non? El estaba nun sitio, estaba noutro, pero salín, había máis xente, pero salín. Bueno, estas cousas, se as queredes saber, pajando. Terei que ir ao Sálvame ou algo deso. Bueno, chavalada, que me enrollo porque esta semana tuve bastante apretado e estou sin dormir. E cando estou sin dormir estou como a borracho e falo por falar. Así que xa sabedes, dadle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo. E quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartilo cos teus amigos. E se non te gustou, mandalle aos teus inimigos e é que tomen polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.